Un lugar onde os problemas e violencias asociados á vivenda e o espazo e a propiedade permitimos observar a súa enorme fragilidade, unha febleza que favorece o seu uso mercantil. Bens e dereitos básicos vense transformados por causa da especulación e a explotación inmobiliaria, formando unha sorte de hipoteca existencial marcada pola presencia de multitude de espazos abandonados, vivendas non ocupadas, cidadáns sobrevivindo nas rúas, lugares degradados incapaces de xerar vida e actividade. O artigo 47 da Constitución afirma que todos os españois teñen dereito a disfrutar dunha vivenda digna e adecuada. Os poderes públicos promoverán as condicións necesarias e establecerán as normas pertinentes para facer efectivo ese dereito, regulando a autorización do chan de acordo co interese xeral para impedir a especulación. A comunidade participará nas plusvalías que xenere acción urbanística dos entes públicos. O artigo 128, referido á función pública da riqueza, engade un nove matiz. Toda a riqueza do país, nas súas distintas formas, e sexa cal fora a súa titularidade, está subordinada a interese general. A propiedade dos espazos eríxese en clave absoluta de historia socioeconómica recente. Desde a etapa desarrollista, anos 60 do século pasado, coa aparente modernización do país, percibimos a vixencia dos mesmos plantexamentos. A imposibilidade do chamado progreso a través das súas políticas urbanísticas para conciliar logro estético e habitabilidade, igualdade social e creación de riqueza. O suposto benestar acomódase a medidas excluintes, intereses oligárquicos maquinados ao salto de mata, de modo perralleiro como vas aquí, ao servizo da endogamia e os grupos de poder, consentido pola arbitrariedade daqueles que din representar os intereses e dereitos da cidadanía, orixe do desasosego, da destrucción, da exclusión, do auténticamente político. Hoxe, ese sustrato socioeconómico, ese sistema representativo parlamentario, contrapóñese aos nosos soños e aos nosos desexos colectivos. Cando a necesidade é soñada socialmente, o soño faise necesario. Por iso, para a nosa pugna polas ideas, pola autoxestión, polos dereitos de todos, non morre xamais. O Centro Social Ocupado Casa das Atochas, nado 14 de marzo de 2008, nos seus 21 meses de vida, convértese nun emblema de disidencia, unha valiosa metáfora dende o estado das cousas, construído sobre as cinzas dun obxecto da especulación, un inmóvel abandonado e pertencente a un constructor da zona, e concebido como espacio social, político e cultural, dende que o esbozar proxectos, fomentar o intercambio de pensamento e experiencias, artellar mecanismos de interacción e mesmo facilitar novas formas de vida, outras relacións sociais, un ocio consciente e autodirixido. Fronte a hegemonía brutal e a falta de respeto á diferencia, en aberta ruptura coa dinámica tradicional, traballo-consumo que ofrece de maneira elocuente o sistema capitalista, construese un espazo común, un lugar aberto que se enche de iniciativas, proxectos, intervención rebeldes e insobornables, que permitiron e permiten construir unha alternativa, un discurso coherente, unha vía en prol da autonomía, nun momento de desencanto político propiciado por eses sectores de poder. Cociña quente, comida non bombas, o xantador impopular, verduras recicladas, vegano e gratuito, a emisora Radio Crime, a Asamblea Anarquista, o colectivo da Horta, a Tenda Libre, a sucesión de palestras, o programa de proxeccións, os obradoiros, teatro, pandeireta, malabares, as diferentes actuacións de danza, teatro, recitais poéticos e performance, exposicións e concertos, versátiles bandas musicais en conexión co proxecto plural e carente de todo lucro, así como os diferentes grupos de traballo lograron crear un espazo libre e cheo de vida, beligerante coas formas de exclusión a Casa das Atochas, con outros colectivos e espazos de loita presentes no barrio e na cidade, foi capaz incluso de amosar
a perversidade municipal cara destrucción do barrio. Unha decisión exemplificada na defensa da rúa Tocha Alta que fai fincapé nas dimensións patrimonial, histórica e identitaria e ata de singularidade da tipoloxía urbanística dos modelos de vivenda tradicionais da zona. Hoxe, este espazo do común, onde se uniron consumo consciente, reciclaxe, igualdade e respeto polos demais, onde o activismo e a contracultura amosaron a súa feliz fusión, corre perigo. Inmersos nunha sociedade de consenso que demasiadas veces prefire o acordo irreflexivo e desinformado ao desacordo sensato e radical, nós, fronte á pasividade, preferimos a movilización. Fronte á aceptación dos dogmas impostos, decidimos exercer a nosa liberdade. Por iso, fronte á especulación e ao despotismo da sociedade, a nosa acción non deixa lugar a dúbidas. A Casa das Atochas vive e que dure. Contra a especulación, ocupación. A Casa das Atochas vive. ¡Otra ocupación! ¡Un desalojo! ¡Otra ocupación!